Mal non che a facer. Era o derradeiro argumento para que foras á misa, rezar o rosario doa a doa ou aprender a la cartilla. Despois desta razón á defensiva non quedaba máis que o mandato terminante e inapelable. E así foi como as crenzas, os rezos e os retos marcaban os días, as semanas, os anos e a vida da xente. É boa verdade que as crenzas religiosas nunca afogaron de todo a paixón polo coñecemento, a forza do amor ou o pulo da liberdade. Pero non cabe dúbida de que xogaron o seu papel para que hoxe sexamos como somos. Levamos ás costas moitas misas e rosarios, para ben e para mal. Antes, ibas a misa, tiñes que ir, porque senón na casa había que entregarlle un vale. Era un vale como os cartos eran de aluminio. Era a nosa diversión ir á misa, por iso que hoxe ainda me gusta ir á misa. Os catequeses ibas unha hora antes da misa. Estaban os rapaces, según iban adelantando, iban para a banca de diante. Os que eran atrasados estaban atrás. E había a súa lista para nombrar os nombres. Se non estabas, cando nombraban non che daban vale. Porque indo á misa xuntábamos as compañeiras, as raparigas, os rapaces, e pasábamos así o rato. A cabo do ano, poñían xoguetes, cabeciños, cristos, como se fora unha feira, non? Dentro na iglesia, na tribuna. E con eses cartos, con eses vales, comprabas. Gloria in excelsis Deo, et in terra paz hominibus, bone voluntatis. Iso era o que me gustaba, sabe? Puxeron a misa cara ao público, na lengua vernácula, que está mellor que en latín, porque non nos enterábamos a misa. Estábamos amén, amén. Non foi un monaguillo profesional, porque hai monaguillos normales e monaguillos profesionales. Os monaguillos andaban aos patacóns, que daquela eran patacóns ou reales, non? Andaban aí o resto de monaguillos nada. Na marca, para que lle daran algo listo. O monaguillo profesional é un monaguillo igual que os outros, pero que ten máis poder e máis facultades na iglesia que lles dá o sacristán. Había que ser amigo do cura para que o collera para ir de monaguillo, que había quen quería ir e non podía, porque xa estaban outros. O monaguillo profesional estaba encargado de tocar as campanas cando había que tocalas, e os demais non tocábamos as campanas, íbamos nada máis que a axudar á misa. Más que ter un fillo, metí un monaguillo. Eran pillos, eran. Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Aquí vivía esa religión en exceso. Vamos, refírome que non era normal o ter que ir á misa os domingos e días de festa, senón que había dúcias e dúcias e dúcias de xente que iban á misa todos os días. El acordaos, oh bienaventurada Virgen María, bendita sea tu pureza. El Magnificat, eso ya es de ahora, de estos tiempos. En los míos no se rezaba el Magnificat. Luego había el Ángelus, el rezo del Ángelus. Eso sí se rezaba. Y luego el rosario. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Era costumbre rezar o rosario, ás veces a 4 e a 5 rosarios. Como che tocara unha beata desas que lle rezan a todos os santos. Había unha señora na parroquia que rezaba sempre o rosario. En canto había a misa. Tiña momentos que había que parar. Pero despois había. Na misa sempre se rezaba o rosario.
como unha que conocín eu, que desde que lle rezaba a todos os santos, decía, e agora unha salve por as 30.000 vírgenes. Entón, aquilo xa a xente, ao ver que estaba rezando aquela muller, xa todo o mundo trataba de liscar. Aquela cartilla pequena que viña así estreita, sí, acórdame dela, como era. Acórdame. E non me acordo algo do catecismo tamén. Iso vivino eu, aseñábales esa cartilla, e ademais instruíamonos para a primeira comunión e nas verdades esenciales da nosa religión cristiana. E o cura levounos para a casa dele, os rapaces. E puxenos uns 4 anos clases sin cobrar nada. E dicíanos o sábado, cada clase había clases os sábados tamén. Mirade, abrid a cartilla e lede un pouco nela, ou facede que ledes. Eu a cartilla creo que a sei de punta a rabo. E, sin embargo, as matemáticas, moi mal. A cartilla aprendedala na casa, que é de ler, o que hai que aprender é matemáticas, historia, e geografía, que vos lo explico, pero iso non se pode perder o tempo neso. Doa, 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 costureira, o a traballaba na leira, doa, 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 doa. Sobre la confesión, pienso dos cosas. Una, que si Dios sabe todo, pues no necesita intermediarios, digo yo. ¿Para qué vas a contarle tus cosas a otro señor que es una persona humana, con sus debilidades y sus bondades? Como rapaz dentro da inocencia contabas un montón de cousas. Unha persona grande xa tiña outra picardía e contaba yo que conviña, supoño eu, non o sei. Eu depois de grande nunca me confesei, así que non teño idea. Pois, señor cura, mire a que me tocou o mozo nos peitos, en fin, chica, non fagas eso, porque, mira, era un consello que se lle estaba dando, dicíndolle que non empezara a caer neso. Ojalá soupera confesarme sola, que para min o que pasa é que nunca me enseñaron, nin a rezar ben o Padre Nuestro, nin a confesarme sola. E iso sería, para min hoxe, sería a confesión máis bonita. Basta que te arrepientas, que pidas perdón a Dios, y si Dios existe, pues, ¿para qué? ¿Para qué vas a contar tus intimidades a otro que es una persona humana? Ai, daquelas confesábamos todos. Non había un que non se confesara. Pegueche, o mellor un credo, 7 ou 8 Padre Nuestros, esas cousas. Que puxéronse de acordo os críos que cando puña penitencias moi altas o confesor, que le parecían a eles, daba iso e marchaban todas. Non quería saber dese confesor. O mellor de rezar tres Ave Marías ou tres Padre Nuestros, así, unha cousa así, que non era cousa imposible tampouco, No, era a penitencia que facía. Según os pecados, ¿Dónde está la omnipotencia de Dios? Y no dejo de creer que exista, pero se conoce que no tenga tiempo, o está muy ocupado y no se da cuenta de las múltiples injusticias que hay, múltiples en todos los países, cosas vergonzosas, que como un Dios los puede soportar. Era un elemento, unha parte casi ineludible, o rezo do rosario, mentras a muller estaban trafegando cos cacharros e o millor o home estaba, que sei yo, se tiña que compoñer uns zocos, etc. De modo que o rezo era simultáneo con algunha ocupación caseira. Ao mellor, mentres que miña nai facía a cena, rezábamos o rosario, pero todas as noches. E nena, ven que che vou enseñar, dicime, antes de ir a dormir,
Ángel de la guarda, dulce compañía, no nos dejes solos ni de noche ni de día. No me dejes solo, que sin ti me perdería. E outras veces enseñaba 4 esquinitas tiene mi cama, 4 angelitos guarden mi alma. E despois quedábamos dormidos. E podías ir por a aldea e oías de noite xa rezar. Aquela. En moitas casas rezábase as horas de oración, cando tocaban as campanas da iglesia rezábase, en outros incluso hasta se rezaba o rosario na casa, xuntos ali na sala, no salón. Eu salía por ali, que era mozo. Vínhase máis cedo para a casa que hoxe, que agora veñen a que hora de noite. Pero daquela, a 10 ou 11 da noite, había que estar na casa. E ao mellor rezaban o rosario tarde. Eu chegaba á porta da casa, sentía o rosario, e non abría a porta, non entraba, hasta acababan de rezar, porque non tiña que rezar con eles, ou facíame rezar o rosario a min solo. Que daquela os pais facían iso. Antes de comer rezabas. Antes de salir da casa rezabas. E á noite rezabas o rosario. E meu avó, despois de rezar os 5 cousas do rosario, empezaba a rezar por todos os camellantes, navegantes e tal, por canto bicho viventai, botaba medio un cuarto de hora aplicando un Padre Nuestro, e volvía outra vez, seguía. Duraba unha hora e pico aquilo, era un tormento. Doa, doa.